para os abonados celestes e os membros da Fundación Centro de Vigo grazas ao acordo suscrito entre o club e a firma de cosmética Shop Imagen. Tanto os socios como os integrantes da Fundación disporán de descontos de ata o 60% nos produtos de primeiras marcas que comercializa a empresa Shop Imagen. E iso non é todo porque agora mesmo no tempo de deste partido 5 xareiros celestes van poder gañar 1.000 euros en produtos de shopimagen.com Puchut dende o centro do campo. Moita sorte a eles! Aí vai o primeiro. Productos de shopimagen.com. A ver se ten tanta sorte o seguinte. Unha mágoa agora non puede ser. A ver o terceiro participante. Ai, que pena, estivo moi preto. Imos ver o cuarto. Vaya, un pouco desviado, a ver se hai máis sorte na seguinte